Un lío de narices. Un día a Brusa Capusa tropezou cunha coruxa e moi enfadada co reino animal, un consulo decidiu mandar: o nariz dos animais non se verá nunca xa máis, a menos que algún rapaz de atopalo sexa capaz. Axuda os animais a atopar o seu nariz. Así, elefante poderá comer. Porco poderá fazar. Can poderá rastrear. Tigre poderá cazar. Oso poderá cheirar. Vaca poderá pastar. Toupa poderá cavar. Crocodilo poderá respirar. E colorín colorado,